A Deputación de Pontevedra estrea novo programa desta volta dirixido a apoiar as organizacións sen ánimo de lucro da provincia. Chámase Impulsa Benestar e conta cun orzamento total de 1,1 millóns de euros. Queremos, insisto, recoñecer a labor, o traballo que realizades no voso día e que facedes nesta provincia e así conseguir que sexa unha provincia máis inclusiva, máis forte e máis xusta. Un programa de apoio que marca un antes e un despois nas políticas de benestar desta Diputación e unhas axudas sempre cedentes para as organizacións de benestar social sen ánimo de lucro que traballan no noso territorio. Hoxe foi presentado ás entidades de benestar social pontevedresas. Impulsa a Benestar engloba dúas liñas de subvencións. Están dotadas con 600.000 e 500.000 euros cada unha para que os beneficiarios poidan realizar obras nos seus locais ou adquiran vehículos. E estas dúas propostas xa as puxemos en práctica neste mandato. Fixemos con colectivos vinculados ao ámbito do deporte e do movemento veciñal e resultaron ser un completo acerto. En canto á aceptación, a participación, a concurrencia e os resultados. Nas dous liñas, o importe máximo da subvención non poderá superar o 80% do orzamento. No referente á convocatoria para a realización de obras nos locais das entidades, a contía máxima será de 80.000 euros por beneficiario e a intervención deberá estar valorada como mínimo en 100.000 euros. Para esta Diputación, prestarvos este merecido apoio, máis que unha obriga, é un exercicio de responsabilidade e é unha maneira de recoñecer o voso labor. Así que, vai de antemán as grazas por todo. Este Impulsa a Benestar amplia as medidas impulsadas polo Goberno provincial neste eido que no que vai de mandato mobilizaron máis de 22 millóns de euros.